Ola, boas, benvidos e temos aquí a Alberto Bendaño. Que contarvos de Alberto Bendaño? Alberto Bendaño nace nun barrio obreiro de Vigo que iso acaba se transformando en que na época da movida viguesa pois únese a un grupo con Romón ou con Antón Reixa, que é o grupo rompente, que algúns tuvemos que estudiar incluso na escola, de vanguarda poética, pero non só iso, además ten unha trayectoria como traductor tanto de obras infantís como Peter Pan ou Charlie e a fábrica de chocolate, moitísimas máis, e además como entrevistador a persoeiros de bastante relevancia como Fidel Castro, Severo Ochoa, Alberti, Dolores Huerta, bueno, ten, por exemplo, a Isabel Allende, ou ten, pois, a moitos líderes latinos e outros xornalistas, como un dos mellores xornalistas que hai hispanos, ou quizá o máis coñecido, que é o caso de Jorge Ramos, ¿no? E, bueno, aparte desto, bueno, é un prolífico escritor, ¿no? E estando nos Estados Unidos de América, chegou, primeiro foi lector na universidade, e chega a ser, pois, a través de director del Tiempo Latino, que é como a parte hispana do Washington Post. Eh, ten, como decíamos antes, distintas obras, pero ahora mismo está inmerso en distintos traballos, está florecendo. E nestes últimos anos, por exemplo, reeditou Masai, que había feito no 2017, está reeditado no 2002, está, por exemplo, Que hostia din os rumorosos, Poemas Pandemia, ten, bueno, Carallo Bueno, ahora con Cao Osmos, sí. E, bueno, non vou falar moito máis porque vamos ao Claro. lío. Bueno, ahora, porque a verdade é que tes unha biografía bastante interesante de falar, non? Pero vamos a remontarnos a 1991. Tú en 1991 chegas da histórica viaxe a Cuba de Fraga e Fidel, desa irmandade que tanto tal, e atopaste na seguinte situación. Ves que facer as maletas e largarte. É dicir, tú que tiñas xa o soño americano feito en Galicia e tiñas todo ese mundo por diante, de repente dices, no, mira, teñome que largar. Mas vou parafrasearte en varias ocasións. Dicir, ti largaste e tes a seguinte situación, dicir, ti falas dis que ubicarse en outra cultura defínete como ser humano e incluso pode facerste mellor. Dices en entrevistas que escoitei túas, non? E además dices unha cousa moi interesante sobre a emigración. Dices, os inmigrantes estamos curtidos, temos como un enterramento, un entrenamento de marines, pero non quita, e isto sí é importante, os sufrimentos, a nostalgia, ou que é a morriña, ou a frustración. É dicir, ves esa perspectiva de que esa frustración que o que puido haber sido non foi na túa terra, ese momento dese choque cultural, pois fálanos desa primeira experiencia que empezaches ganando $6 a hora e así. Fálanos un poquinho deso. Bueno, primeiro de todo, moitas gracias por terme aquí, é un placer falar contigo. A fin de contas, ti tamén compartes comigo e con tantos milleiros de persoas o ter a alma dividida e os pés en dúas partes, non? En realidad, eu lembro unha vez que lle preguntei a Isabel, tiven a sorte de ter varios encontros con Isabel Allende na miña época cando estaba no Washington Post na Rúa 15 en Washington DC, un edificio que é o edificio histórico que xa non existe, por certo. Falando con Isabel sempre se autodefinida como inmigrante, claro, ela tuvo que deixar o país por razóns familiares, co seu apelido, polo golpe de Estado do carniceiro Pinochet, do que se cumpren agora 50 anos, por certo, aquel outro 11 de setembro, e sempre que nos encontrábamos, Isabel e eu, xurdía esa palabra, inmigrante, eu son inmigrante. E despois decíache, en realidade, un descubre que pode ser de máis de un sitio, non? O que acontece é que ás veces temos a palabra inmigrante, e en Galicia tamén, asociada a un tipo de fenómeno, a un tipo de sensibilidade e a un tipo de realidade sempre ubicada e empaquetada históricamente nun lugar determinado da historia dun pobo, da historia duns seres humanos, como se fose algo que realmente se pode meter nunha caixa, deixalo aparte e estudialo como un fenómeno aparte. Non, a inmigración, o feito dun ser humano deixar as súas raíces
plantalas noutro sitio é un fenómeno tan bello como a propia humanidade. É un fenómeno constante, continuo, nunca deixa de non suceder, sempre sucede. Entonces, eso é o primeiro que temos que quitarnos da cabeza. Por tanto, hoxe hai unha emigración en Galicia, eu son produto dunha emigración en Galicia, é dicir, sí, bueno, o meu currículo pode ser máis ou menos rutilante, máis ou menos interesante, pero a fin de contas é a mesma sensación, é o mesmo proceso. Eu chego a Estados Unidos e empezo desde abaixo, é dicir, cos meus cartos acabome pagando a carreira ali, é certo, a carreira universitaria, pero, bueno, despois acabo traballando por 6,50 horas, o Rufino, que era o que limpaba a tenda de libros, o edificio de Barnes Noble en Rockville, Maryland, gañaba máis cartos que a min. E eu sempre lle decía, pero Rufino, eu son español. Como é posible que un salvadoreño gane máis que a min? Entón sempre falábamos desa historia do imperio e estas cousas. El pasaba moi ben comigo, pasaba moi ben con el. E ao final encontrámonos nese punto de intersección que é cultural e que é emocional. E aí está a emigración. Galicia ten na emigración non unha dor de pasado, de presente ou de futuro, sino unha ferramenta de pasado, de presente e de futuro que temos que saber utilizar. Bueno, sí que me gustaría que falaras un pouco como pasaches esa primeira temporada. Ese choque, como foi para ti? É dicir, porque foi o todo e a nada, de alguna maneira. É dicir, É o non todo, prefiro sí. xa público para directamente, pois, como nos toca moitísima xente. Claro. E máis nos 90, porque hoxe en día, pois, hai moitas máis facilidades a nivel, por exemplo, a miña xeración, no? Pois con tema do linguaxe ou coas novas tecnoloxías ou permíteche, pero que chegaches, sí, en bragas, como quen se di. Entón, Sí, bueno, efectivamente ti dixeche un pouco na introducción que, por certo, cando fagas introducción de xente máis importante que a min, non contes tantas cousas. no, foi Dille simplemente a xente que vaya a Google e empeza a falar de sexo e de humanidade co individuo ou individua. a, ul, a última É parte. un consello, é un consello. Sí, perfecto. A última parte vai ao revés, xa verás despois, xa verás despois. Ben, É dicir, é entonces, como unha volta. entón, Dicir, a historia, a pregunta que lei, que como empezas desde un principio, non? sí, porque falas un pouco tamén de unha especie, en algún comentario de algunha compañeira túa, como unha especie de, da que falabas de frustración, ou unha especie de depresión, é dicir, non te atopas no Claro. sitio. A depresión forma parte, a depresión é unha enfermidade, evidentemente, que eu teño a sorte de ter controlado no seu momento e de ter superado no seu momento, penso. En calquera caso, é como unha especie de amigo ou amiga invisible, non? E naturalmente hai elementos que axudan a incentivar ou a exacerbar ese maladí, ese mal que é a depresión. O que acontece, como ti mencionaches nesa introducción, o meu soño americano eu xa o fixera en España, en Galicia, non? Porque o soño americano que ves dun certo orde social, que vas escarbando e vas subindo a escaleira e acadas unha posición diferente de onde viñas. Bueno, iso é o que venden os americanos. Bueno, mire usted, eso consíguense en moitos sitios, nuns máis que en outros. Hai sociedades máis flexibles como a estadounidense, efectivamente, pero en realidad é algo que está no ADN do ser humano e que realmente o podes encontrar en moitas historias de vida, unha delas a miña. Entón, a miña historia, o meu soño americano se o fixera, profesionalmente xa estaba encauzado, pensaba que a cousa iba a ir por aí, pero non foi así porque houve xente simplemente que non apostou por mí, que non lle interesaba nada do que estaba facendo, e despois Galicia é un territorio profesional para os medios de comunicación e para outras profesións, pero os medios de comunicación naquela época, no ano 90, era un territorio moi pequeno, unha baldosa moi pequena, onde había xente que decía apártate tú para ponerme yo. É dicir, que é a filosofía da destrucción dunha sociedade, non? E eses destructores de sociedades existen, efectivamente, e cando non tes
moitas outras baldosas nesa sociedade, pois esa sociedade colócache a ti individualmente nun dilema. Como non podo ter unha posición nesa baldosa, terei que marchar. Bueno, teña a sorte de que estaba casado, que ainda estou casado cunha muller que pertence a outra cultura, a cultura estadounidense, e dixo, bueno, volvemos para lá, ti empezas desde cero e eu continuo a miña profesión de profesora. E foi como foi, eu quedei cos fillos na casa, cambiando cueiros, facendo traballos de noite e todas estas cousas para ir pouco a pouco adaptándome a esa nova sociedade. Empezar desde Texas non é o máis recomendable, sobre todo dun sitio como Lubbock, Texas, que é o Panhandle, que é a parte norte do estado, a 6 horas en auto de Dallas-Fort Worth, onde tiña outra vida con familia e tal. Non é o máis recomendable porque é unha cultura tremendamente, brutalmente diferente do teu cosmopolitismo europeo, non? Entón, é un shock maior, non? Supoño que foi un shock maior que si chegara, por exemplo, a Nova York, a unha cidade un pouco urbanísticamente un pouco máis semellante, non? Pero empecé por aí e non me arrepiento, creo que foi unha grande decisión da miña muller, porque a Universidade de Texas Tech, que está en Lubbock, Texas, é un campus impresionante, unha universidade con un departamento de communications e de broadcast journalism absolutamente fascinante, ben artellado, con moitos fondos, e tiven acceso non só a profesores cunha experiencia real, sino a convidados, estrelas da televisión estadounidense que viñan ali a falar e a relacionarse cos estudiantes, sobre todo, non a dar conferencias magistrais. E iso foi o meu primeiro choque cunha sociedade moito máis aberta, cuns ambientes moito máis friendly, moito máis... todo parecía máis cerca, máis ao alcance da túa man, non? E iso foi o que conseguín demostrar despois, unha vez que nos trasladamos a vivir á área de Washington. Foron comenzos de aprendizaxe que implica relacionarse cunha nova sociedade, que implica momentos de moral moi baixa, porque o emigrante que chega, o primeiro que empeza a añorar é, bueno, alá tiña unha serie de cousas que me fascinaban e que eu pensaba que eran o soporto, o alicerce de quen eu era, e iso hai que deixalo atrás, é dicir, teño que construir ese novo alicerce aquí. E foi como foi. Vamos a ese momento. Ti autodefineste como hispanounidense. E de alguna maneira Estados Unidos está vivindo esa dualidade, vive esa dualidade. Hai unha hora que se fala tanto da lenda negra como civilización ou como imperio, Estados Unidos tamén a ten. Dicir, moitas veces ou Europa ou nos mesmos pensamos que esa sociedade ultracapitalista, racial, que ten esa parte, pero ao mesmo tempo non deixa de ser, sigue sendo ese santuario de refugiados, ti mesmo falas de unha sociedade empática, falas da escaleira social, é dicir, é unha sociedade cosmopolita e diversa, é dicir, ten esa parte boa. É a patria dos teus fillos Xan e Kenia. Pero como ves a posición ahora mismo de Estados Unidos? É dicir, que o cambio da nova orde mundial, crees que se vai a volver a reinventar e vai a volver a esa fundación ou ese mundo aberto? Ou que crees que vai acontecer? Estados Unidos nunca foi o que vendeu, o cal, ata certo punto, é normal. É dicir, ti cando vendes un produto, marketing 101, cando vendes un produto tens que vendelo con todos os elementos positivos. O problema é que esa botella que nos estaban vendendo, que Estados Unidos vendeu, da democracia, do soño e tal, ten un contenido tremendamente contradictorio. E a realidade é brutal. Os soldados negros que marcharon a liberar a Europa do fascismo e do nazismo, cando volveron ao seu país, encontráronse cunha cotidianidade de fascismo. É dicir, cando ti estás arredado da sociedade, cando ti non tes dereitos civis, é unha sociedade fascista. Pero claro, Estados Unidos acababa de liberar o mundo occidental do fascismo. É absolutamente fascinante. E isto é un exemplo do outro día, dos anos 40, non?
entón, hai moitos máis exemplos, non? Pero Estados Unidos ten algo e é os seus principios fundacionais. E cando ti lees a Constitución, e cando ti lees a Declaración de Independencia, e cando ti lees os fundadores da patria, que todos eran homes, evidentemente, e moitos deles con esclavos, e demais, é dicir, produto da historia, produto do seu momento, pero cando ti lees eses documentos, daste de conta dunha cousa que é absolutamente maravillosa, e é que neses documentos está a receta para a destrucción dos valores desos individuos, para a destrucción do tipo, do modelo de sociedade desos individuos. E iso para mí ten moito valor. Entonces, que é Estados Unidos para mí? Para mí Estados Unidos é a Declaración de Independencia. Para mí Estados Unidos son documentos fundacionais onde se fala de valores de seres humanos, de igualdade e tal. Como se consigue eso? Pois evidentemente ao longo da historia, con procesos, con unha guerra civil, con unha loita de dereitos civis, cunha sociedade brutalmente contradictoria, cunha sociedade basada, cunha sociedade que ten unha dereita cristiana que é o menos cristiano que un se pode botar a cara, unha sociedade tremendamente mediocre nos seus valores de vida cotidiana, pero unha sociedade que tamén crea soños e crea soños que outros aspiran a imitar, non? E na cultura, bueno, na cultura aí está a historia do rock and roll, na cultura aí está a historia da novelística, aí está Hollywood, que por certo Hollywood foi o gran abrigo do intelectual europeo que acabou construindo Hollywood, non? Do cineasta, do literato, etc. Entonces, Temos grandes guionistas, no, en Hollywood. Pero claro, ese análisis que faz e que realmente é así, que xa fixo agora moito Tocqueville, que agora que está outra vez de moda a democracia en América e tal, de ver eses monstruos, porque sí que é un antecedente anterior incluso á Revolución Francesa e todo, pero sí que ten eses monstruos que agora se empezan a ver. Non sei se é por tema xeopolítico que están sacando, digamos, o lixo dos caixós, ou si ten outra non está, si foi transformador no noso tempo, porque hai moita xente que incluso intenta negar a América ese papel transformador. Explico eu, si a cuchilla de afeitar que te afeitas é americana, si o coche no que vas é americano, si internet é sí, americano, si tú eres sí, americano que estás escoitando toda a puta diga música como pertences, perdón, pertences a unha, evidentemente pertencemos a unha cultura que é a cultura occidental, que ten un pouso que é xudeo-cristiano. Esa é a nosa cultura. É dicir, nós non podemos andar por aí dicindo que somos árabes ou que somos masai. É dicir, somos da cultura occidental, xudeo-cristiana, e Estados Unidos cumpriu un papel moi importante, sobre todo a partir da Segunda Guerra Mundial, a partir de que se convirte pois, no que se pode chamar o imperio económico e o imperio dos valores. Que o que acontece? Que eses valores non se materializan na política exterior estadounidense. Estados Unidos é o país que fai Chile, que fai o 11 de setembro de Chile, de hai 50 anos. Estados Unidos é o país que abraza a un carniceiro que destroza a medio país. Estados Unidos é o país detrás del plan Cóndor. El plan Cóndor masacra seres humanos, tortúraos e fainos desaparecer. Non os mete na cadea, non, tortura seres humanos, fai desaparecer seres humanos, crea sociedades neonazis e fascistas ao estilo das que se estaban construindo en Europa e que ademais Estados Unidos vence en Europa. Despois promociona, abraza a eses mesmos dictadores en Latinoamérica. Ese é o espello no que Estados Unidos ten que mirarse constantemente. E non pasa nada por recoñecer todo isto, e máis, debería estarse recoñecendo todos os días, cousa que non se fai. Cando aparece o fenómeno Trump, que eu vivo, ademais, directamente no Washington Post, e témolo no edificio do Washington Post, ese señor falando e dicindo tonterías, bueno, resulta que é respetado polos xornalistas. Non hai, vamos a ver, cando un individuo ou un tipo, vamos chamarlle tipo, e non estou insultando a ninguén, estou describindo o personaxe. É dicir, ese personaxe insultoume a min
dicindo que os hispanos en Estados Unidos éramos todos violadores e narcotraficantes e non sei que máis. E eses insultos foron publicados na prensa como frases dignas, porque para min unha frase digna é algo que chega a un titular. E non houbo absolutamente ningún medio de comunicación nese momento que se rebelara contra esa barbarie, contra esas frases. Bueno, nese caso, Que ti foches unha das primeiras voces discordantes, igual que Jorge Ramos, contra o trampismo, e si, tan forte como que casi che costa o posto de traballo, vamos. que lle pedín aos meus colegas en inglés que lle chamasen neonazi ao tipo e que non lle chamasen radical. Por qué? Porque eu iba a eventos de Donald Trump onde había tipos con bandeiras nazis. A ver, que desde E unha perspectiva sociolóxica, realmente, sí que queda, o fascismo realmente sí fai un traslado a América, é dicir, de Europa a América, non só a nivel de Argentina, senón os poderes de decisión, se non nos vamos meter porque hai moita xente que está estudiando eso, ou, por exemplo, está estudiando si, eu teño unha teoría propia, é dicir, si Estados Unidos é un Bizancio, é dicir, si é a estela dese imperio anglosaxón. Non sei, hai moitísimo historia aí detrás. Pero é interesante eso que plantexas dese... ao final do que se trata é de poder vivir nunha sociedade onde o diálogo e a capacidade de intercambiar puntos de vista sobre a mesma realidade poda ser contrastada e posta sobre a mesa. Non? Senón acabaremos dándolle micrófonos e dándolle plataformas a la falacia, a la mentira, a estupidez, a mediocridade. E cando nos convertimos en transportadores desas mensaxes, pois estamos facéndolle un fraco favor á humanidade, xa non só a democracia. Entonces, bueno, pero claro, a mí cando me preguntan sobre Estados Unidos, dice primeiro, é a miña segunda patria. Claro, Galicia para min é a patria dos afectos, é a patria das emocións. Estados Unidos é a miña patria profesional, evidentemente, non? E sí, pode un ser de varios sitios, e sí pode un pertencer a varias culturas. E iso saben moi ben os galegos. Ás veces esquecémonos, agora que en Galicia estamos laiándonos e sufrindo, como nos gusta chorimicar tanto, desde institucións e desde xente que son amigos meus e teñen postos de relevancia no país, de que o galego, o idioma galego se está perdendo, estámoslo perdendo. Bueno, eu logo escoitando a mesma aliadaíña toda a miña vida, é claro que o estamos perdendo, sempre estaremos perdendo, sobre todo porque sempre facemos o mesmo e esperamos resultados diferentes. É dicir, respondemos a definición da cultura, da loucura, según Einstein. É dicir, se estamos facendo sempre o mesmo e non conseguimos resultados diferentes, teremos que deixar de facer sempre o mesmo. Tal vez unha das cousas de deixar de facer sempre o mesmo é de mirar a outro lado do mar, é de crear ese diálogo transatlántico do que eu falo sempre, dunha maneira máis creativa e dunha maneira máis funcional, e non dunha maneira choromicas e dunha maneira de nostalxias e de tonterías. Vamos a este tema que sería o terceiro bloque. Vouche preguntar, como falarnos xa outra vez, crees realmente que sí que sempre existiu o exilio, tanto exilio na época da República como ese fogoneiro, está que falan de Nova York, ¿no? De Nízbora e tal, pero crees que existe un exilio científico que sempre estivo, por exemplo, temos o caso de Berea, que foi inventor da calculadora, ¿no? Ou temos, por exemplo, Álvaro Cunqueiro Júnior ou Sonia Villapol, ¿no? Que son realmente a vanguardia tecnolóxica, ese capital humano que é quitado. Eso por unha parte. Por outra parte, ti falas de que Galicia é unha chave, de unha chave, é dicir, que foi unha chave que confirmáchelo falando con Emilio Estefan ou con Martín Sin, que se abría esas portas, non? E despois, os galegos hoxe en día non son conscientes de que Galicia é un pobo emigrante navegante en sí e que, e agora volvo para parafrasearte aquí, dicir, que os nosos monumentos de poetas e de distintos literatos ou xente relevante do 19 e tal, foron feitos pola emigración. É dicir, este
Que opinas deste tema? Non vou falar Hombre, máis porque sempre... Pero está claro, non? está claro. Primeiro, eu non falo de exilios. Os exilios para mí solamente cando un ten que escapar do seu país porque hai un cafre no poder, un animal, Xa, unha besta. Ese é o exilio. Afortunadamente, España, como Estado, non ten esa lacra. Non hai que escapar de represores. Eh, pero sí hai que escapar para buscar futuros, para buscar vida. E ese tipo de escapatoria eh, é humanamente e económicamente eh, eh, sangrante e moi grave para un país. O país non pode descapitalizarse humanamente. E eso está o facendo España en xeral e está o facendo Galicia en particular. Hai intentos, e cada vez debe haber máis intentos, non só de buscar o retorno dos que marcharon, porque moitos dos que marchan e se fan profesionalmente fora, deben seguir facéndose fora, porque é onde están tendo a súa vida e onde poden desarrollar o seu traballo. Isto de decir, vámonos traer a todos de volta, non só é unha quimera, sino que é algo absurdo. É dicir, non, vamos crear as condicións para que, primeiro, para que non marche tanta xente, e segundo, vamos crear as condicións para establecer unha ponte que lle permita a eses científicos, a esos cerebros que están fora, manter unha relación co país. Unha relación estable. Non unha relación de vou a traer a fulanito para que me faga unha conferencia e depois me pongo unha medalla porque son consellero de non sei que. Non, eso son tonterías. Xa o sabemos, porque estamos sempre facendo o mesmo. traballos de desarrollo real. E dicir, hoxe en día, Non, cas novas tecnoloxías e o acercamento pódese facer perfectamente. o Xa, encontrar acercamento, pero si neste momento na Seguridade Social un cirurxán ten relacións con científicos, con cirurxáns de Nova York que falan do último que hai e todo isto, eso non é o sea, eso é algo que debe estar ocorrindo. O que pasa é que a única maneira de que as cousas ocorran é crear estruturas para poderlas encher de contido. Os contidos já existen, os contidos están aí fora. Os contidos son os seres humanos que temos en Houston, que temos en Nova York, que temos en Betanzos. Esos son os contidos. O que temos que darlle a eses contidos humanos, a eses seres humanos, a eses profesionais, son estruturas estables onde poidan encher esa caixa aquí en Galicia tamén, non son os sitios onde están, aquí en Galicia tamén. Facer congresos anuais, facer historias de doble vía, aquí e alá, etc. E ter un pouco de imaginación ao respecto. Pero claro, estas cousas só poden estar en mans de xente que entenda palabras como cando eu non este aquí, esta estrutura ten que seguir funcionando, cando eu non este aquí, hai que deixar un legado. Cal é o teu legado? Que é o que hai despois de ti? Galicia e España en xeral, e outras sociedades tamén, pero estamos nesta, o problema que teñen é que de cara ao seu futuro póñense a cargo de cousas e de institucións persoas que son político-dependentes. Dependen da política, dependen dun cargo político. E iso que quere decir? Que esa persoa que lle interesa en 4 anos facer o que poda e largar. Porque sabe que non vai durar máis de 4 anos. Necesitamos xente que non estea supeditada a esas presións políticas. Persoas independentes que entendan o que son as razóns de Estado, que entendan o legado que hai que deixar, a estrutura que hai que deixar, e que despois deles podan vir outros, e outros, e outros, e que esa estrutura medre. Si non, estamos abocados a ter un país cheo de funcionarios e de oportunistas políticos que non van poder crear esas pontes sólidas e esas relacións humanas do futuro capital humano da Galicia de dentro e de fora. E Galicia, agora, sí, bueno, Galicia é unha agora, chave, agora como que falas decías. dese legado e de alguna forma esa
maneira de tal. Quería preguntarche, porque vai xa vamos cerca chegándonos ao tempo Estou de, vendo, sí. do retorno. E falo do teu retorno da seguinte maneira. Escoiteiche que, bueno, o teu retorno é a volta cos colegas, o volto tal, volves como dunha alguma maneira a nenez. E además eu analizo que sí que buscas a búsqueda primitiva, porque ahora mismo o que te interesa, para min, é solo a vida, esa esencia vital, como ese perfume pequeniño que o estás trasladando en Vidas al Nés, e falaches nunha entrevista, dicen que a Maruxa o a Manolo de Vila García, onde está vivindo ahora, importa un carallo que tú teñas 3 premios Emmys ou tal eres un tío que chegou como que chega de Suiza, que fala inglés Exacto. é interesante esa perspectiva e como está realmente movéndote outra vez con Eva Moroza, con unha serie de cousas que son bastante... Bueno, Como ves ese retorno? o retorno para min é o que decía ao principio desto, é dicir, é o retorno á patria das emocións, pero é o retorno sendo quen eu son. A xente non entende. Eu unha vez escoitei un comentario ben intencionado, creo, e dixeron algo así, parafraseando, algo así como coño, un carallo, non sei que carallo dixeron, eh, un tipo como un home, dixeron, un home como a ti, co teu currículum, coa tua traxectoria, bla, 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 como volves a Galicia e te metes outra vez no grupo de poetas rompente e faz un libro que se titula Que hostia din os rumorosos e faz recitales de poesía. Home, tú eres unha persona tan digna, como te metes neso? E dice, porque eso son eu. Hai xente que non entende que os seres humanos son poliédricos. Hai xente que non entende que a cultura, que a literatura, que a poesía, incluso a poesía surrealista e a poesía gamberra, ten un valor cultural fundamental. Pero que aparte eu volvo a quen eu son. E un é de onde é, e un é o que é. E aprender eso é un traballo dificilísimo, dificilísimo, porque a xente vive 90 anos, pero a xente vive moito, ou 100 anos, e nunca saben exactamente nin de onde son, nin saben exactamente que son. Eles pensan que son enxeñeiros ou políticos ou non, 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 saber quen un é moi importante. E é un traballo que che leva unha vida inteira. Eu creo que teño a sorte de poder establecer o meu retorno como parte dese coñecemento, dese autocoñecemento, para intentar facer unha cousa que é tamén unha frase moi americana, que é contribuir. Eu non veño a Galicia a petar en portas e a pedir. Eu veño a Galicia a intentar contribuir. Nombrabas aí certos eventos e cousas que estou facendo, e dices, se che digo que non estou cobrando un peso, pero non porque teña cartos, que non o teño, que non son un indiano, que non volvín aquí cunha palmeira e cunha casa, sino simplemente porque eu sei que a única maneira de que se fagan cousas é facendo cousas. E No, despois xa vai veremos. chamarche, a ver, pola pouca experiencia que teño, non, pero sei como vai o tema e como non faigas iniciativas a coste prácticamente cero, pois... Claro, Pero sempre foi así, porque, por exemplo, nunha entrevista comentaches o tema de pintar frases e por aí, que o facíades nos 80, é dicir, sí. grafiteo, e que agora vese como o máis normal do mundo, escribir o poema, eu que sei, ao propio Oroza no chan. Dicir, Sí, bueno, claro, ti date conta que a mí me criticaban cando traballaba nos 80 hasta o 90, 91, na televisión de Galicia eu recibín críticas porque usaba zapatillas de tenis, unha camisa, unha camiseta e unha chaqueta, entendes? Que ahora van todos vestidos así. pero xa pasaron 30 anos. É moi curioso, pero bueno, o sea, é a vida, o sea, non pasa nada. O sea, eh, estamos de regreso para intentar crear esas pontes, para intentar crear ese diálogo transatlántico. Vou no conseguir, non sei en que medida, pero vou no conseguir nunha medida mínimamente satisfactoria para min e para os que me rodean. Teño aliados maravillosos, persoas que entenden do que estou falando. Non vou decir nomes porque non quero bueno, comprometer a sei que non ninguén. se pode facer comparanzas, pero para nós eres o Guillermo Fesser galego. Dicir, Ah, sí. podes abrir Eu podes, entrevisteino. Eu entrevistei, no, por certo, cando escribiu o seu libro de non sei cantas é millas que a son moi manzana. paralelos no tema de comunicación, un momento de ruptura, de decir, pumba, Sí, choque de... sí, E esa xente sí.
dache outra presencia. É que Sí, pero o bonito é que o bonito e o reto e o que falta é que esta xente que non son eu só, hai moita xente, necesitámola conectar cos rapaces nas universidades, nos institutos, pero sobre todo no mundo universitario. Galicia neste momento ten máis universidades que tabernas, e evidentemente un chiste, pero sí hai unha rede de universidades, e esa rede de universidades hai que enchelas de contidos, e hai que poñer os universitarios en contacto directo cos poetas, os vellos, os novos, cos científicos, os vellos, os novos, e facer eso como unha rutina de cotidianidade intelectual e humana e sensible. Non? Por que non se fai? Bueno, a mí dixeronme que eso aquí non se fai. Cando eu, un gicho de Vigo, como se di nas Rías Baixas, un gicho de Vigo, pois na miña alma mater en Texas Tech iba a dar conferencias, chamábame para dar conferencias sobre xornalismo na escola de doutorado, a dar recitales de poesía, na escola de hispánicas, en esa universidade e en outras tantas. E é algo normal en Estados Unidos. En Galicia non é normal bueno, facer que esa... a industria cultural aquí é un Claro, espectáculo a min é unha das cousas que me apaixou, ou que simplemente claro. vas pola rúa e atopaste, por exemplo, outro día, unha primeira lección de Lawrence of Arabia ou cousas así que digo, madre mía, isto é unha xoia para mí, Vas encontrando moitas cousas vou e iso. increíble. E Galicia ten esa potencialidade porque Galicia é unha chave, Galicia é unha chave emocional nas Américas, en todas as Américas, as que falan inglés, as que falan Bueno, é español, que as que estamos falan... analizando últimamente esa característica híbrida que Claro. ten, que non se dá en outros sitios e que Pero pode ser pero dependemos de crear esas estruturas das que carecemos. Carecemos de estruturas estables, carecemos de persoas estables, cunha xenda estable cara ao futuro, sin clientelismos políticos, nin presións de quítate tú para poner mellor, nin tonterías. E unha vez que se crea eso, creas unha cotidianidade, unha normalidade que fai avanzar o país. Non hai que pensar que vamos poder conseguir que a doutora Villapol, que está facendo un traballo excepcional en Houston, poda volver aquí á Universidade de Lugo. Por suposto que non o vamos facer, pero que aparte non nos interesa traela, que veña cando ela queira. Neste momento o que nos interesa é manter esa conversación viva cos estudiantes, co mundo científico, etc. E aí é onde creas a autoestrada de doble vía, ese círculo permanente, e aí é onde creas Galicia, onde pos Galicia no mundo. ¿No? Aquí estáse falando ahora que hai que montar el Instituto Cervantes a la Gallega, que sería el Instituto Rosalía, bueno, non sei, chámalle X, pero sí, hai que montar bueno, temos institutos. quédanos o último minuto e Sí. para pechar que sería así, non sería mala idea, temos os nosos centros que son galegos que son as primeiras embaixadas, incluso anteriores a algunhas, e ese papel, tú veste nun papel de como unha especie de fundación de amistade USA Galicia, Galicia USA ou algo así? Claro, eu volvín para eso, era a miña xenda secreta. No, pero non é coña, que podría ser eres un perfil idóneo para esas. Pues, Bueno, lanzamos de alguma maneira, bueno, ás institucións ou algo de que te teñan en conta para eso. lanzamos ese reto. Se as institucións non se animan, hai que animarse entre un grupo de xente e facelo. Eu non teño, eu creo que na miña vida tuve subvención, pode que sí, non sei, creo que non.